Vou a facer esta peza que decía só, que chamase Lamento polas fragas, femenino plural, non masculino singular. Foi unha paisaxe sonora de cando arderon ou se queimaron ou queimaron as fragas do Eume, non? Un pouco a deixarlle o frizado o sentimento que eu tiven cando vin iso, non? Un pouco conservado, non? Incluso hasta se quedes en formol, non? Nada, agardo que disfrutedes, despois virán 3 pezas que faremos para gaita e zanfona, que é un proxecto que levamos un tempiño facendo, empezou a idea fai un ano, máis ou menos, grazas a Central Folke, e nada, escoitaredes, espero que disfrutedes.